A CRTVG é un servizo público que debe garantir nos seus contidos que Galiza é un país plural, con veracidade, con independencia e con máximo respeto ao pluralismo ideolóxico, onde apareza a realidade económica, laboral e social do noso país. Unha CRTVG que promova, que defenda a cultura galega, a lingua galega e a Galiza. Liberemos a galega, asina a ILP por unha CRTVG ao servizo do povo.